Boas estresadas, somos Santi e Alberto e volvemos unha vez máis coa nosa sección Non se estresen. Neste vídeo imos falar do síndrome de cara de bicicleta. Bicycle, bicycle, bicycle. Este suposto síndrome naceu nunha época na que o uso da bicicleta non era moi ben visto entre as mulleres. Estamos a falar da época victoriana no Reino Unido. Tentado nada en ser un ataque de algúns médicos conservadores que, usando a pseudociencia, buscaban cortar de raíz a liberación das mulleres que tiña lugar a fins do século XIX. Esta liberación femenina facíase moi visible co uso da bicicleta, como estamos falando, e dos pantalóns para unha maior comodidade. Como dixo a periodista Helena Sandwich, a miña saia era unha molestia e incluso un perigo. Había persoas que tiñan moitísimo medo a que a sexualidade das mulleres despertase co rozar do sillín da bici, vibracións, movimentos, xa sabedes. Tamén a liberdade que lles daba poder moverse nelas, pois deixaban de estar baixo o control dos pais. Foi nestas circunstancias nas que naceu o síndrome do bicycle face, que foi o nome que lle puxeron a algúns médicos a este suposto problema. Por onde vas, chiquinda, con ese pantalón? Pasa por arriba que se te vai poñer cara de bicicleta. Pasa por arriba. Non se sabe realmente cando foi a primeira vez que se utilizou esta expresión. Sábese que en 1896, na revista semanal inglesa Cheltenham Chronicle, publicaron un artigo onde se dicía que un médico descubrira unha enfermedade novidosa, a cara de bicicleta. Aí vos vai un fragmento da cita. Tense tanta ansiedade aprendendo a ir no popular vehículo que afecta insensiblemente os músculos da cara e dá incluso á fisionomía máis ampla e neutra unha expresión de ansia e agobio que se mantén durante o resto da vida. Ao menos, un doutor en medicina de Londres, así o di, e el debe sabelo. Outros doutores dicían que esta cara duraba mentre usases a bici, ou ben que os efectos ian desaparecendo. Nunca chegaron a un acordo. Se isto vos parece alucinante, pois ainda hai máis. No 1897, o doutor inglés Shadwell publica o artigo Os perigos ocultos de pedalear. Nel facía unha advertencia das enfermidades que podían padecer aquelas ciclistas que tiñen unha desmedida paixón polo vehículo. Disentería crónica, bocio exoftálmico, apendicite, trastornos nerviosos. Nese mesmo ano, Sarah Jack Stevenson escribiu que o ciclismo non perxudica a ningunha parte da anatomía, xa que mellora a saúde en xeral. A expresión facial ansiosa só se ve entre os principiantes e é debido á incertidume das persoas amateur. Esta suposta enfermidade ou síndrome, como querades chamalo, traduciuse, entre outras cousas, en chistes e sátiras cara a esas mulleres que se atrevían a poñer en perigo a súa saúde e vestir roupa de home, si, pantalóns. Non sabemos cando deixou de usarse este síndrome para que as mulleres deixasen de querer montar en bici. O que si sabemos é que nesta época chegou a muller nova, aquela que fumaba, protestaba, poñía pantalóns e loitaba por poder votar. Esperamos que vos gustase este vídeo. Se vos gustou, dadle a like e suscribidevos.